Na lonxa de Malpica levan varios días recibindo a visita dunha alondra. O espécime presenta unha ferida na cabeza, polo que os traballadores están tratando de recollela para trasladala a un centro de recuperación da fauna onde lle poidan tratar a lesión. Unha visitante inesperada leva varios días aparecendo no peirao de Malpica. Trátase desta alondra que se deixou ver pola lonxa da localidade, especialmente ás noites e a primeira hora da mañá. Leva visitándonos na lonxa uns cantos días, xa é habitual, sempre a vemos así cara aos tempos de inverno, sempre aparece, e a verdade é que se deixa ver máis ben polo porto, non sempre arrepiñando, pois os restos que hai e demais. A pesar de que se deixou alimentar por algúns dos clientes e traballadores da lonxa, aqueles que a viron contan que normalmente foxe das persoas. Con todo, aos poucos días do primeiro avistamento apareceu cunha ferida na cabeza e dende entón volveuse máis receptiva ao contacto humano. Sorprendeu-nos que esta semana, pois parece ser que está ten un golpiño na cabeza, estaba un pouquiño máis receptiva a xente e nada, tiraron de sempre, os compradores e os mariñeiros, pois sempre tiraron un xureliño, unha boga ou demais, e parece que estaba máis receptiva. O que nos trasladaron os expertos foi que seguramente está débil e por iso busca alimento tan fácil ahora mismo. Polo momento non se sabe que lle causou a lesión. O obxectivo é recollela o antes posible para trasladala a un centro de recuperación da fauna onde poida ser tratada. Outra incógnita é se se trata da primeira visita do espécime, pois non é a primeira vez que unha alondra aparece na lonxa de Malpica durante o inverno. Falamos co Centro de Recuperación de Fauna e Animais e a ver si somos capaces de collela e veñen por ela para tratala. A nos parecenos a mesma polo tamaño e demais, pero é habitual que haxa moitos animais, tanto londras como corvos mariños. O ano pasado tamén detectamos un corvo mariño aquí nas escaleras da lonxa, tamén falamos co Centro de Recuperación de Fauna e, sempre estamos colaborando tanto co CEMA, é dicir, os mariñeiros sempre teñen avistamentos e demais, estamos en plena colaboración cas autoridades. Independentemente de ser a mesma doutros anos, foi recibida coa mesma expectación pola xente de Malpica, tanta que algún mesmo lle deixou algún resto de peixe entre as rocas.